Ola, xente de ciencia. Neste vídeo explicaremos vos como se sentaron as bases da teoría da tectónica de placas. E como se chegou á conclusión de que o solo oceánico está en continua expansión. Así que estade moi atentos aos seguintes minutos. Ei, Adela, que traes aí? Que tes na man? É o mapa de Marie Zard. O mapa de Marie Zard. Esta é unha historia moi interesante. Nos anos 50, grazas aos avances tecnolóxicos da época como o sonar, que se puso a punto durante a Segunda Guerra Mundial, e gracias á perspicacia e perseveranza da xeóloga estadounidense Marie Zard, a comunidade científica obtivo o primeiro mapa do fondo oceánico que é este que teño aquí. Ajá. Isto foi posible grazas á habilidade que tiña ela como cartógrafa. Foi quen de descubrirse ao mundo o relevo do océano tal e como se lle sacase o tapón e se baileirase toda a auga. Descubriu a existencia dun enorme relevo submarino no medio do océano formado por rochas volcánicas que conocemos na actualidade como dorsal. Ah, as dorsais. A dorsal é unha fenda enorme que o percorre, que é o Rif. Ajá. No seu mapa quedaron tamén claramente debuxadas as illas e os outeiros volcánicos que se poden atopar nas enormes chairas abisais. O estudo dos océanos deparou outras sorpresas. Nos fondos oceánicos existen menos sedimentos do que se pensaba antes da súa exploración. E estes, ademais, non se distribúen homoxeneamente como estades vendo aquí. Nas dorsais non hai sedimentos e a idade das rochas é moi recente. Pero, a medida que nos afastamos delas, incrementa a cantidade de sedimento ao igual que o fai a súa antigüidade. Achouse tamén que nas zonas alonxadas das dorsais a idade máxima é de 180 millóns de anos, que é un dato curioso que explicaremos de seguido. Uns anos despois, nos anos 60, Harry Hess, un oficial da Mariña norteamericana, recolleu datos do sonar mentres percorría o Océano Pacífico. A partir deses datos concluiu que a codia dos océanos se xera nas dorsais oceánicas a partir de material magmático que ascende desde o manto. Pensou que a existencia de correntes de convección no manto fan mover o fondo oceánico como se se tratase dunha cinta transportadora. Mentras que isto acontece nas dorsais, nas foxas oceánicas sucede xusto o contrario. A codia oceánica afúndese no manto. Esta teoría, denominada expansión do fondo oceánico, propón que a codia se renove continuamente e que por esa razón os fondos oceánicos son relativamente novos. Os fondos oceánicos descubriron un novo dato interesante: o paleomagnetismo, o magnetismo fósil que ten esta rocha de basalto que teño na man. Constatouse que, ao longo da historia da Terra, producíranse continuos cambios na polaridade do seu campo magnético, intercambiándose as posicións do polo norte e do polo sur. Hoxe en día seguimos sen saber ben que provoca estas inversións, pero o caso é que quedaron registradas nalgúns minerais do basalto. Este que teño aquí. Estes minerais que temos aquí, que non os podedes ver, pequerrechiños, chamados magnetita, oriéntanse segundo a polaridade do campo magnético reinante no momento no que a lava está aínda fundida. Cando esta lava se solidifica, os minerais consérvanse conforme a orientación que teñen e xa non a poden cambiar, de forma que o campo magnético terrestre queda impreso nas rochas. Este rexistro disponse formando bandas simétricas a un lado e a outro do eixo da dorsal. Tengo unha maneira de poder demostrar isto. Aí como? Veño agora. Un experimento? Sí, veño agora. Moi ben, señal. Ben, xa teño aquí o material. Primeiro colocaremos estes 4 vasos. Xírame, por favor. Así. E colocaremos enriba este vidro. Vale, despois do vidro, eu aquí teño pois unhas limaduras de ferro. Vou a espolvorealas, zarrapico así un pouquinho sobre o vidro para que se estendan. Vale, así chega. E con este imán que teño aquí, ides a observar que é o que pasa, de acordo? Observade como se orientan as limaduras de ferro respecto
o campo magnético norte-sur. Pero no momento que se produce unha inversión, observade como cambia a dirección, a orientación das limaduras de ferro para orientarse co novo campo magnético. Vou non repetir para que vexades. Os xeólogos ingleses Bean e Matthews en 1962 interpretaron do mesmo xeito estes datos e confirmaron plenamente a teoría da expansión do fondo oceánico. Eles constataron que as dorsais son lugares nos que se forma nova litosfera oceánica, afástase cara a ambos lados e o espazo liberado é ocupado por magma novo. O fondo oceánico compórtase como unha cinta grabadora que resiste a orientación do campo magnético en cada período de tempo. Esta teoría permitiu explicar a actividade volcánica nas dorsais e o incremento de idade dos fondos oceánicos a medida que nos afastamos delas. A distribución desigual nos sedimentos dos océanos E a disposición de volcáns e terremotos sobre a superficie da Terra. Isto foi todo o que vos queríamos contar sobre os descubrimentos relativos á expansión dos océanos Pois que sentaron as bases da tectónica de placas. Todos estes científicos non tremeron á hora de expoñer as súas hipóteses cando tiñan as cousas claras. Expresade vos tamén as vosas opinións e ideas, pois lembrade esta frase atribuída a Hipatia, unha das primeiras científicas da historia. Defende o teu dereito a pensar, porque incluso pensar de maneira errónea é mellor que non pensar. Ata pronto. Efectivamente, aguriño.